rose is a rose, and a toast is a Eu toast. son Andrea Quintana, artista variopinta. Estive 3 semanas traballando no Salón Teatro, gracias ás Residencias Paraíso, o proxecto de O Raro é que bailar sexa raro, que é o sexto solo da miña trayectoria. Dentro da equipa está Gena Bamonde, que me acompañou durante estas semanas e todo o previo, na dirección e dramaturxia da proposta, e que, ademais de acompañarme, tamén sostivo as miñas facilidades durante este proceso. Tamén está a Muller de Seis Ollos, que son Cristina e Gema, que son as persoas como que llevan poñer o envoltorio o caramelo, van a facer toda a imaxe gráfica, un traballo de satélites ao redor do proxecto, pequenos teasers e pezas visuais que acompañan o imaginario do proxecto. Bueno, pois antes de chegar ao Salón Teatro estivemos facendo moito traballo de mesa, estivemos traballando ao redor de varios eixos, un deles a idea da bailarina, de esta bailarina que é unha antibailarina, que é un anticorpo, un corpo que reside na periferia do territorio, un corpo non normativo, un corpo en rebelión, un pouco que significaba para min ese lugar, ese lugar. Esa bailarina tiña unha ferramenta moi poderosa, que era a ferramenta da danza, unha ferramenta contestataria, unha ferramenta de resistencia, unha ferramenta, a danza, coa que desestabilizar o sistema da palabra, xogar con iso, como que o corpo, parece que lle temos medo ao corpo, parece que lle temos medo a bailar, cando o raro é que bailar sexa raro, todas bailamos. Entón, quixemos utilizar a danza tamén dun xeito popular, no sentido de que todos os corpos están atravesados polo movimento tamén. Logo tamén estivemos traballando ao redor da identidade, da performatividade da identidade, de que nada é o que parece. Unha bailarina, temos un concepto do que pode ser, pero se quitamos a pel, hai outra pel e outra pel, estamos cheas de identidades e de capas, e un pouco quixemos hackear esas identidades, encher o espazo de todo iso e misturalo, e xogar coa idea de que da coreobiografía pirata, de que unha biografía pode ser moitas biografías e pode estar atravesada por moitas liñas. Tamén traballamos coa idea de trampa-antojo. A min gústame moito xogar cos enganos, como parece que hai unha cousa, pero hai outra, non sabes moi ben se vai por aquí, pero vai por aló. O estar traballando nun escenario, outra sorte de poder comenzar o proceso creativo nun teatro, pois podemos xogar co propio espacio. Entón, surdiron moitas cousas moi chulis, sobre todo como dun espacio baleiro poden aparecer cousas que pensabas que non estaban aí, e xogar con tamén interpelar a imaginación de quen mira, darlles espazo para que quen mira poida imaginar cousas que pode que estén ou non. E tamén esta idea dos trampantollos, a xogamos co son, porque o son é algo que a mí me interesa moito, cos elementos do teatro, co teatro que é a nosa casa, onde estamos todos os días. E para iso estivo tamén Davide González, que vai aportar algunhas pezas ao proceso. Pois a verdade é que este traballo, quería dicir que creo que o primeiro solo que fago porque me nace moi de dentro. As outras veces que fixen traballos foron por encargas e este traballo tiña moitas ganas de facelo. Non sei se por todo o traballo que fixemos previo, porque foi moi sinxelo, saiu moi fácil, é o solo máis rápido da historia.
Foron estas semanas que cheguei ao teatro e puxenme a bailar, puxémonos a bailar, a falar, a inventar e casi que chegou só. Estou moi contenta. Moi contenta do que dicía antes tamén, de poder empezar un proceso creativo en riba dun teatro, porque iso facilita poder velo, non? E dicíamos que maravilla que os teatros poidan estar vivos de cousas, non? Que servan para máis cousas que chegar e facer a representación. A danza abusa. Parece que baila, pero o que bailaba era o que lle dicían que bailara. Ela estaba aí bailando, pero fixádevos que era invisible. Somos a Muller de Seis Ollos, un colectivo de mulleres bravas, creadoras de conceptos. Sí, traballamos un pouquiño con esas ferramentas, conceptualizamos ideas en realidad. Exactamente. Bueno, pues o noso traballo con Andrea e con Gena, pues divagar e bailar con elas, construir a vez que elas tamén construen. Sí, nos a partir de, digamos, dunha mensaxe que temos que conseguir publicitar e por así dar unha imaxe, unha forma, unha esencia gráfica, facémolo a través do traballo de Andrea e nos facemos un traballo artístico paralelo. Digamos que é un traballo de experimentación artística, gráfica, visual, audiovisual e todo isto. Entonces, nos, pues, estamos especializadas en facer eso, en crear conceptos artísticos e despois plasmarlos. Temos estrea xa, vai a ser o 17 de outubro no Fito, e a partir de aquí pois buscaremos máis residencias. Este é un traballo autofinanciado, máis aló das residencias para iso, que fixo que isto se fixera realidade. Estamos buscando máis residencias para poderlo seguir traballando. E esperemos que teña un percorrido moi longo. Pois eu son Gena Bahamonde e o que estive facendo nesta peza foi un acompañamento máis ben así na codirección e na dramaturxia, non? O que estiven era por aportar tamén pois o punto de vista dende fora e sobre todo acompañar. A verdade é que eu estiven dende o inicio, non? Estivemos en todo o traballo previo que se fixo de dramaturxia, non? De investigación, de como fomos como un pouco poñendo os puntos sobre os que se iba a traballar, non? E entón aquí a verdade é que, claro, un privilexio é un placer, non? Que bueno, Andrea Quintana lanzouse a bailar, eu creo que viña eso como de estar, pois eso, como un montón de material xa de inicio, non? E dun material ademais que víamos que estaba totalmente encaminado, non? Co que faláramos, co que traballáramos antes, co que estivéramos a investigar, que tiña todo que ver, non? Coa peza, non? Entón iso, eu dende fora, pois o que estiven un pouquiño tamén, eso, pois, axudando a ver eses materiais, como tamén iban tomando forma, pero a verdade é que Andrea lanzouse e pouco fixen, que se saiba, porque a verdade foi así, o sea, é así, non? Eu estiven tamén eso, creo que, bueno, un pouco o que dicíamos nós era, bueno, que empezamos como con o colectivo Pacaburra, un pouco como isto de iniciar a traballar este tipo de traballos que van eso como un poquinho na periferia, traballando sobre as identidades, traballando con traballos un poquinho eso delicados e que saen adiante casi máis polo propio empurre que lle damos, non? Pero iso, este traballo sobre todo, para min, o que máis destacaría e o que máis placer, non creo que me trouxo a min, foi esta delicadeza de traballar, sutileza de traballar co que temos, coa nosa casa, que é o teatro, e que co que estamos, non? Esa delicadeza de pequenas cousas, da propia chan que pisamos, das propias táboas, de onde estamos, e creo que é un traballo moi delicado.